El Salón de Actos de la Casa Grande de Viloira acogió la presentación del libro Os Quiroga Señores dos Coutos de Montefurado e do Pazo de Viloira, editado por el Instituto de Estudios Valdeorreses en colaboración con el Grupo Marcelo Macías. La presentación fue llevada a cabo por la autora y miembro de la Real Academia Galega, Olga Gallego, junto al subdirector del Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense. Cal é o obxectivo deste libro? Que recolleu? Bueno, restaurar un pouco a historia, unha parte de historia local, que está contido en unha destas casas fidalgas do Barco de Valdeorras. O lamentable é que o traballo é sobre don pública, sobre todo de notariales. A documentación pública non dá máis de si. O que daría máis de si é a historia da propia familia e do arquivo que existiu. No século XVIII está documentado aí no libro a existencia, o inventario da documentación que tenía o arquivo. O sea que esa documentación non creo que tiraran. Eso alguén ou a repartiron, eso terán que facelo ustedes aquí. A mí igual. Contactou vostede coa familia a ver se... Non, dixeronme que tal, que si fulana, pero así vaguedades que non foi posible. Respecto aos Quiroga, a súa relevancia na comarca de Valdeorras foi grande. Que nos podía destacar del? Bueno, a historia deles, a que se revive agora é a do antigo réximen. Entón está encadrado en unha civilización agraria. Hai figuras notables un tanto sospeitosas, porque hai uns enriquecementos masivos que hai que velos na documentación un tanto sospeitosos, como se facían esas compravendas en casos de necesidade da xente, das fames que pasaban, dese mundo. Xa para rematar, que lle parece a colaboración entre o Instituto de Estudios Valdeorreses e o Grupo Marcelo Macías? Enriquecedora para todos, para ustedes e para nós, porque é unha parte da historia de Galicia, está aí.